La Asociación de Comerciantes de la Plaza Paz Novoa continúa trabajando. Hace unos días decoraron con plantas las jardineras de todos los locales, contribuyendo así a dar una mejor imagen del entorno, y el próximo día 4 de junio celebrarán la Festa das Flores. Es una iniciativa en la que han colaborado también Concello y Diputación Provincial. Creo que isto é algo que debían copiar os demais comerciantes de outras zonas da cidade. Temos que facer unha cidade agradable, é unha cidade na que lle guste os rincóns como este, onde lle guste vir aos cidadáns, e onde, por suposto, a finalidade última é promocionar o noso comercio, e darlle as gracias á asociación por ter esta idea, por convidarnos, a Asociación de Mulleres Empresarias igual, e o Concello, desde logo, que sempre estamos dispostos a colaborar nos temas que se nos planteen que sean en beneficio da cidade. Convertir a Ourense nun destino turístico é tamén fundamental para o comercio local, dado que é un dos sectores que se beneficia, e, polo tanto, a creación de emprego e a apertura de novos espacios comerciales é sempre un apoio para o comercio local.